por estar desde aquí. Bueno, comprendo que si hay unos días o a millón decíamos, podríamos estar diciendo esto, porque chovía muy, que decía, joder, mira, así de chuvia que veníades, pues sea todo México. Pero cuando tengo buen tiempo, todos queremos estar fuera, pues también, también hay que agradecer. Bueno, a mí que me dan honor esto, que me ponga en el máximo siempre. Lo único que puedo decir es que les pasan un rato súper agradables. Rochi es una poeta excelente. Digo de Botec, me podéis creer, porque siempre dice que no era muy amante de poesía, siempre fue más de prosa. Pero el libro de Rochi era de esta poesía que canta, que se entiende y que se siente. Y bueno, nada más. Rochi Novoa y Toño, con todos vos, esperemos que disfrutéis de esta tarde. Eu teño admiradores, teño amigos. E toda a putada de vir despois destes amigos en que haremos poesía. Bueno, poesía por decir algo, non? Porque xa non vou presentar o libro, porque miro, levanto a vista e en cada recital é unha pasada a topar caras coñecidas, caras amigas. Entón, creo que está fora de lugar completamente presentar o meu libro xa, porque o libro leva rolando tempo, ainda que para moita xente pois non sexa coñecido, para outros sí. É unha autopublicación, eu sempre lle digo o meu neno, porque é como se parira, porque levou 9 meses unha vez que os textos estaban escollidos, que a música estaba feita, que a fotografía estaba tomada, 9 meses encontrar uns valentes que deran para adiante ao proceso da impresión. Porque foi algo caprichosa, e quería un libro que non engañase. Entón, que vendo a portada en blanco e negro, se supera un pouco o que había dentro, e entonces tiña un capricho de nena pequena de que as páxinas teñan que ser en negro, que as letras en blanco. Parecía algo moi sinxelo, repito, 9 meses a topar un editorial que se me fixera responsable de semejante barbarie. Entón, claro, eso fixo incrementar os custos e esas cousas horrorosas da parte da poesía, que é bastante fea, da que non quero falar, porque, como falaba con Benito, con esto rica non me fago, afortunadamente teño traballo. Esto que se di amor ao arte puro e duro, e que merito con todo esto? Pois ver caras amigas, de familias, de compañeros que non me deixan nunca, e vai a onde vai, sorprendentemente, sempre teño un punto de referencia e alguén que me está apoiando. E iso, sinceramente, el arrimo, Marta, é o máis grande que me pasou na miña vida. E se Farrapos de Boneca ten algo tremendamente positivo, é que, se en algún momento cheguei a darlle algo a alguén, se me devolveu con creces triplicadamente. Entonces teño unha débeda para con todo o vos de darme. E como os speech se me dan bastante mal, como podedes comprobar, pois se vos parece ben, vamos a comenzar. Lamento o retraso ou algún problema técnico que outro, porque hoxe vinamos confiados e sobrados de que non iba a haber moita xente por un lado, e aquí o músico que sempre prepara todo deixou na última hora, non funcionaban os amplis ni esas cosas, e bueno, vamos allá. Este é o primeiro poema que aparece no libro, e é, por decirlo de algún xeito, a miña xustificación de por que escribo. Tempo a soledade para tomar un sorriso furtivo en que teño calo, sí, que estrano calo por nueva indiferencia, tento borrar o teu recordo, ese cheiro a frescura rancia maquelada en teorías astrais, textura tatuada nos ollos que sorrín para o disimulo que te observa, engulo recordos
bebo morriña, escupo sangre. Consciencia, e sospeita do inerte, voz que non acouga agonía anunciada, barullo penetrante, beizos que cortan como navallas, seguimos no mesmo recuncho agochados, e nada, non pasa nada, nin na cociña, nin no salón, nin na cama, nada, sendo nosos mesmos somos tan distintos. Letanías monódicas dos ecos opacos. Sequei a flor que me leches mordendo de lo amor, como se por confusión las quemaras. Esa chave, no entras, ni sales. En nada, no pasa. Perdurando sabor salgado e pementa, buracos de pólvora abertos con cada bico esparexido. Indúltame, víntame, cúlpame, malditos sexan os males colaterais, a primeiros, a segundos e a terceiros. Non hai seguro de vida que cubra, como os franquicias o mal do corazón. Poemas do destinatario que remiten, almacenan sustancias inflamables. Abra cadabra, versos que matan. Abra cadabra, versos que matan. Este aparte menos debut do libro é negro e é así como máis difícil, pero bueno, que tamén hai amor, non é que sea sobrado, o amor nunca sobra, sempre falta, ¿no? E entón, bueno, para darlle un matiz un pouco máis tal, ausente nos días 13, ou sería 7. Dóbleme manterte presente, porque na distancia sofres ao non verme, e eu sofro contigo porque te teño ausente. Cando que desexo de terte no meu berce, sentir as túas mans no meu corpo de amor carente, e cando os teus beizos veneno do diario que usaron becarme tantas veces. Dóbleme non terte aquí ao meu carón, presente e latente. Picos, mandoche con as estrelas, nun acto de desesperación pouco prudente. Esa prudencia, esa prudencia. Que non foi, non? E aparte de Toño ser moi guapo e acompañarme con música, continuamente, el canta. Ten un gran chorro de voz. E foi un desos catro músicos que apostou por min e que gratuitamente me cederon todos os dereitos e compuxeron unhas cancións fermosísimas. Entón, vas tirar con Postrada, si? Sí? Non, claro. Vale. Postrada é o seu tema
un poema duro, pero de repente un poema duro fíxose precioso na voz de Toño. Fixo tan sumamente ben que me jodía el poema, nunca máis o vou poder recitar porque fai tan ben que eu canto. Entón, o poema lamentablemente é algo que se repetiu ao longo da miña vida, que sempre digo que hai dúas versións, non? Unha parte positiva se queremos ver e a parte negativa. E era a miña obsesión desde os 12 anos que comecei a escribir seca poesía que eu non sabía ni o que facía, e era verme postrada nunha cama de sábanas blancas, vendo pasar a miña vida e arrepentíndome de todas aquelas cousas que non fixen a tempo. Lamentablemente, a visión ainda non cambiou, porque supone que hai algo que nos paraliza, que se chama medo, para romper cadeas e facer aquilo que queiramos. Entón, como eu estou nese camiño, espero que todos vos, vos animedes tamén, e se estades aí entre pode que sí, pode que non, esta canción, ¿verdad? Vos axuda a seguir. Queres micrófono? Y
Xa casi estamos rematando, entendo que a poesía debe vir sempre en doses pequenas e cada vez me parecen máis largas. Por eso de... Pero bueno, le pedí aquí un pouco de cariño. Entón, en estos últimos recitais estamos apetecendo recitar por alguna razón a que xa des o nivel de tola de mí. Creo que me describe moi ben. Se acoumo e me paro, teño medo que me coman os vermes. Entón, manteño os ollos abertos na escuridade para ver que a luz permanece. Procuro dalo todo agora, porque despois non sei se existe. Choro e berro a miúda, porque non dou salvado, nem sequera o amor. Dísme que estou toda. E si, invento formas co fume, colecciono folerpas de cada inverno, famo da miña cama unha nave nodriza e viaxo no tempo. Entón, tola de min, sigo o camiño coa esperanza do cambio, saltando cos logros acabados, berrando os logros roubados, sen aprender ben a canción, no discorrer da vida, por momentos, perpetuo. Levaba uns días no que os meus enanos non viñan aos meus recitais porque nos íbamos moi longe, verdad, Oliver e Antía? E porque Oliver estuvo un pouco convalecente. Entón, Oliver, habitualmente, nos recitais que ven, soese por aquí, e recita este poema. Pero hoxe non ten o día a criatura e hai que respetarlo. Pero como soa, vou non recitar por el entón. Foi moi bonito. Sinto se me cae un pouco a babilla agora, non? Sale no ben a mar. Na presentación de Farrapos de Boneca a primeira vez en Ourense, cando sí que foi o estreno de verdade de todo, Oliver, que é un neno sumamente tímido, quixo romper o seu silencio e afrontar os seus medos recitando un poema de mamá. Entón, entre todos os poemas que escolleu un que non ven no libro, pero que sí que estaba bastante reciente á hora de estar escrita, e titúlase A metade do meu mundo. O poema ten tela. Entón Ana e pregunta: Oliver, por que este poema? E Oliver, que é un ser de Elena, é ben certo que non escollemos os fillos, que os fillos nos escollen a nos, di: mami, porque cando salga aí vou a decir que a outra metade do teu mundo somos nós. Entón, para ti, Oliver. Fai un moito millón, eh? Deixaches a metade do mundo para mí. Ás veces vivido dar ou recibir, parar ou continuar, incluso empezar a deixarme levar ou a alegrarme cara dentro. Cando tento fuxir de min, de condenarme, maltratarme por íntres, hai unha conta que non podo deixar de pertencerme. Son fiel e procuro dalo todo agora e ser constante. Sei da chama inextinguible do amor, pero só sangro versos efémeros, rachados, tristeiros, ignotos, porque o medo me paraliza. Sei que nas miñas mans está cambiar a metade do mundo, piscar os vermes, tirar as follas rotas que non hai nada, desfacer a espiña en unha estrada, abrir as candeas do amor, desfacerme as ataduras do medo, deixaches a metade do mundo para mí. E como teño dous fillos, un é Oliver, o outro é Antía. Ven. Antía estaba un pouco picada no seu día, porque hai moito tempo, afortunadamente, que xa hai moito tempo do suceso, e Oliver deu-me un susto bastante grande. Entón escribínlle un poema porque vía como un neno deixaba de respirar, e iso fíxome perder moita vida. E claro, titulei no Oliver. Entón Antía, pois, puxes un pouco celosa e non tiña poema, porque a mami non se lle dá moi ben escribir cousas positivas.
Pero este ano, outro poema que non aparece no libro, subindo as escaleras para casa despois de recollelos do cole, al día, 6 anos, digo: Mami, por que fixenches que naceramos seguimos morrer? Entón, mami, deu unha explicación que pudo para seguir do paso, e como non quedei moi a gusto, escribiño un poema a noite para que a rapaza... E di así: Quixen que nacerades, porque non pensei na morte. Primou o desexo, o amor. Desexeivos como unha nube de lúa que no vento dormido, entre os meus brazos, sosego o meu suspiro. Quixen que nacerades como semente do amor que xermola do reflectir dun soño que alou miña alma. Porque estaba seguro de que o vosso sorriso me desarmaría e me faría máis humana. Coas vosas as de pavía facedes que voe nos días de treboada. Quixen que nacerades, porque rechos meus, porque vos sodes a vida. E agora sí, deixemos con Toño cunha segunda canción e nos vamos xa con tempo de festa, que vendres e temos un día moi bo para aproveitar aí. Vamos perpetrar, que é unha palabra que me gusta moito a Roxy. Sí, porque eu digo perpetuar. Que vexe no vacío. Creo todos os temas que se fixeron para o libro de Roxy, e que fixo un, como digo sempre, un ilustre cidadán do Courel chamado Nacho Martínez. Natural de Pontevedra. Natural de Pontevedra e residente no Courel. Non sinto que o jorundo, porque colgo unha foto no Facebook, sin que ten que ser. E bueno, é unha canción sobre un poema que se chama Dona Penumbra. O teño medio memorizado xa, pero por se acaso pode permitir que coña chuleta, por un acaso. Na noite te buscará, só a miña sombra tomaría. Unha estaca clavada no peito, unha fenda de sangue fría. Dona da penumbra, corvo das tebas, tela das escuras ervas, alma en pena percorrendo o camiño do alto mando. A ver, espera, que nunca chega, xa é hora de erguerse, despertar nun rebullo, polvoretas, cese o noito, cese a pena, cese hasta Lua chea, cese o noito.
xa chegamos ao final. Vamos a comenzar con Tempo de Festa. Tempo de Festa é un título irónico. Entón, eu sempre fago un aviso. Para os máis cativos e para aquelas personas que apoyen o goberno, casi mellor que se vayan. Para os que crean que den aguantado, quédense, pois, ensexando en vidros. Espero, sempre me coloco cerca das portas porque se teño que salir correndo con este último poema. Espero que non e que estemos todos a un eso digo eu. E a poesía, aparte de cantar penas, de cantarlle o amor, debe de ser ou ten que ser obligatoriamente reivindicativa. Entón, tamén os unho. Aí vai. El tempo de festa, ánimo de paso dobles. É tempo de festa. É tempo para nós tamén de aplausos. Tamén queremos participar nesta festa invasora absolutista a que non fomos convidados. Son unha terra de xente honrada, leal, decente e digna, onde o que temos foi agardado a base de loitas, da non rendición, da negra emigración que nos marcou, dos exiliados e dos heróis que non deixaron que nos afundiran. Nacín, onde moitos corrompidos indesexables, condecorados popularmente, como este vástago da muller non abortada, triunfa no mundo da calumnia e da patraña. Pero cansos, esgotados, xa non temos cemiterios para os loitadores diarios que ti denominas proletarios, obreiros, asalariados, parados. Vista a soltura que amosades, dos alardes beneficiosos da educación e da sanidade que deixa a vosa merda imperialista polo que vos chamades patria, nos, coitados, decidimos armarnos. É tempo de festa. É tempo para nos tamén de aplausos. Tamén queremos participar nesta festa invasora absolutista a que non fomos convidados. Gracias.